Bueno, cóntanos, isto non é un vehículo tradicional, aínda así como funciona un pouco en canto a carreiras, que diferencias podemos atopar con outros vehículos? Bueno, pois a diferencia de outros vehículos, que xa ves que é un chasis totalmente diferente a un coche, por decirlo así, é un monoplaza, bueno, de carreiras total, ademais. Isto é un coche entretenido, divertido no tramo. O malo desto que che falta o copiloto para ir polo tramo, pero tes que dar todo de ti. Pero do resto moi ben. E bueno, algunha vantaxe, supoño que é máis lixeiro para as curvas, por exemplo. Sí, xa solo no peso que levan e todo, pois a verdad que vas máis rápido con o coche, entre comillas, porque a mitad de nós os coches pois vos pois nos ganan moi fácil, non? Pero bueno, pásase ben. E bueno, que nos podes contar deste circuito de Piñor? É a primeira vez que ves? Sí, pois a verdade que sí, é a primeira vez que veño. O circuito coa climatología como está, pois faise dificilillo, pero é entretenido, a verdade que dá gusto ir por el. A verdade que sí. Pois nada, disfrutar do día entonces. Nada, igualmente. Gracias. Gracias a vós. Bueno, contádeme, é a primeira vez que vides o Rally Mix de Piñor? Sí. É a primeira vez. Sí. Nada, levamos xa o campeonato desde primeira temporada e a verdad que estamos dando bastante duro. Sí, intentando, va. Intentando. E bueno, contádeme que vos parece este circuito, esta proba, como está organizada e por la contorna, non? Ben, a min gustoume polo menos, é divertido. Sobre todo cando hai chuvia. <laughs> Paso mellor. Pero ben, ben. A verdad que nunca corremos aquí. O circuito no primeiro tramo, o primeiro trociño é un pouquiño complicado, pero despois o que sería a zona final, zona media, pa min é totalmente impresionante. Moi rápida. Zona rápida con apoios, Moi ben, moi chulo. Moi chulo. Bueno, para repetir, supoño. Sí. Para repetir. Hombre. E sobre todo aquí estáse moi ben, estáse Sí. un clima de Cómoda, maravilla. Sí, sí. É o noso. É o noso, así, medio húmedo. <laughs> Supoño que xa eres un tradicional dos rallies, non? Sí, bueno, a ver, tradicional tampouco. Levamos 3 anos correndo rally mix, sobre todo. Pero bueno, tanto como tradicional, <laughs> pois, hai uns máis tradicionales. Bueno, vexo que ves con un equipo moi completo, cóntanos cantos vides aquí, bueno, un pouco cal é a función de todos eles. A ver, máis ou menos somos entre 8 e 10 personas sempre, piloto, copiloto e os demais pois asistencia. E bueno, que fai falta para vir a un rally? Vexo que sodes moitos, pero tamén haberá moito material, non? Cartos. <laughs> O que fai falta. No, a ver, máis que nada, é un mundo moi caro. Un mundo moi caro, pero bueno, a axuda dos patrocinadores, é un pouco a que nos gusta o mundo, pois sacamos de donde sea para vir. A ver, todos fan falta, asistencia importante, sempre hai roturas, sempre hai entonces claro, sin os patrocinadores e sin esta xente que nos bota unha man tampouco sería posible estar aquí. E bueno, este rally mix de Piñor, bueno, como valoras? É a primeira vez que ves como está o circuito? Non, xa é a terceira. A ver, é un circuito difícil. Difícil, quizás dos máis difíciles do campeonato. Á hora de roturas e tal, pero bueno, está, é divertido. Vides moi preparados para este Rally Mix, cóntanos, que é o que traedes aquí? Bueno, este es un tráiler que compramos allí, bah, en otro país y lo preparamos un poco. Hicimos allí delante unas cajoneras para llevar todo el tema de trapecios, palieres, líquidos, todo por ahí. Después dejamos ahí un carril para meter motores y piezas así pequeñas y fáciles accesibles. Y bueno, después tenemos ahí cuatro cajas que tenemos aquí una de herramientas, materiales, todo rótulas, tornillos, tuercas, y amortiguadores, un poco de todo pa todo lo que pueda surgir. Digamos que é un taller móvil, non? Todo o que pode haber nun taller, traédelo aquí. Sí, todo lo que se necesita para arreglar un carcross lo tenemos aquí. E bueno, tamén traedes os vehículos dentro, supoño, non? Sí, aquí abajo cogen cuatro y después arriba, si los remontamos uno encima de otro, cogen sobre seis, siete, más algún coche. E bueno, equipades todo esto para un rally, supoño que non é sencillo, non? No, son la semana antes del rally es toda entera de preparar el camión, coches y cargar todo, mirar que no falte de nada y preparar todo, todo, todo. E bueno, supoño que vale a pena para poder disfrutar, non? Sí, para poder disfrutar, ir con tranquilidad y si rompe algo poder tenerlo, incluso si algún rival o algún compañero nuestro o cualquier cosa rompe cualquier cosa, tener de todo para poder ayudar, claro. Bueno, contádeme, é a primeira vez que vides a este Rally Mix de Piñor. No, eu xa viñen outra vez máis, xa viñen outro ano máis. Yo también es la segunda vez que vengo, sí. E bueno, contádeme, que é o que máis vos gusta deste circuito, como estaba preparado, o tempo? O circuito, bueno, os saltos. Muy roto, en alguna parte está muy roto, pero está bien, muy bien. O sea, es un rally mix, tiene que haber tierra y hay asfalto, las dos cosas. Bueno, para repetir, para invitar a xente a que veña. Ah, sí, para repetir sempre. Por moi roto que esteña todo o que queiras, é un rally mix. É moi bonito, é un tramo moi divertido, o único malo que ten é iso, o piso que está moi roto e tal, pero despois o tramo é moi bonito. De onde vides e cal é a motivación para vir desde tan lonxe aquí a Piñor? Bueno, estamos siguiendo el campeonato, venimos desde Asturias y ya son 6 o 7 años que llevamos viniendo desde 2015 y bueno, Aquí estamos como en otra casa más y nos gusta el ambiente y la gente y venimos, repetimos siempre por aquí. Bueno, ¿qué me puedes destacar de este circuito? Por aquí me dicen que es bastante complicado. Sí, sobre todo la primera parte es la que peor está, es la que más se rompe. Pero bueno, lo otro con lo que arreglaron por la parte de arriba y eso sí que está más guapo, más rápido también, pero bueno. Es complicado, pero bueno, es complicado para todos. Bueno, vemos que non vides nun vehículo tradicional. Que vantaxes ten este tipo de vehículos fronte aos normais, digamos? Bueno, el vehículo pues es muy ágil, es relación peso-potencia mayor que otros coches y bueno, son dóciles de llevar. El problema que tenemos es la memorización, o sea, memorizar el circuito, pero bueno, es un coche que en tiempos estamos arriba y ahora mismo creo que de lo más rápido. Perfecto, muy bien. Bueno, pues disfrutar del día entonces. Vale, muchas gracias. Muchas gracias.